Divulga SAO, TV Globo confira o resumo da novela, Verao 90, de sábado, día 02 de marzo, que está programado para ser exhibido a partir de 19:30, na TV Globo. Resumo do capítulo 029 da novela, Verao 90, de sábado, 2 de marzo de 2019. Mercedes liga para Jerónimo para saber o tipo sanguíneo de Joao. A advogada de Giovanna de Isamanu, Joao e Yanaína desesperados ao afirmar o tipo sanguíneo encontrado no corpo de Nicole. Yanaína atende ao pedido de Raimundo para substituir o chefe de súa cociña. Quinciño e Larisa tentam explicar unha ou outra de onde coñecen Dandara e Diego. Raimundo alivia a conta de Patrick, ao perceber que ele nao ten diñeiro para pagar. Dandara resiste a tentativa de sedusao de Quinciño. Mada tem un soño con Freddie Mercury, aconsellando que ela faça o programa como vidente. Manu se asusta coma chegada de Jerónimo en súa casa. Punto. O conteúdo do resumo de Verao 90 é de responsabilidade da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada na edisao do capítulo.